A Facultade de Ciencias da Comunicación imparte o grao en Comunicación Audiovisual e o grao en Creación Digital, Animación e Videoxogos. A comunicación do futuro será digital, pero na UDC anticipámonos. Con todas as opcións da comunicación audiovisual, cine, televisión, radio, fotografía, estamos especializados en contidos digitais e multiplataforma. Os videoxogos son un sector empresarial en alza e na UDC formámoste para que as túas ideas se transformen en creacións digitais de animación ou videoxogos nun grao único no noroeste de España. Potenciamos a creatividade e o talento nos nosos laboratorios informáticos de alta gama, continuamente renovados. Ademais, nas instalacións atoparás control de realización, estudio de televisión, estudio de croma, cabina de son, estudio de radio, laboratorio de animación 3D, espazos de traballo en equipo. Entra no futuro. Entra na Facultade de Ciencias da Comunicación. Universidade da Coruña. www.udc.gal